explorar con aqueles que se esforzaron en percorrer o mar, prestos pra acción sen vacilación a cruzar o Ecuador, demostrando seu valor, cabaleiros do honor, sen retroceder, sen desfalecer, imos explorar. Nin no inferno dun mar de inverno nos poderá parar. Se hai un fin común baixo ceo azul, novos rumbos Era unha vez os exploradores. Sen máis fuxir, superando calquera mar. Imos explorar a inquietude, a outra latitude, non deixa de empuxar. Sempre o corazón cheo de ilusión, cando aumenta o furacán, sortealo con afán. A aventura é un deber e ao final poder os primeiros ser. Imos explorar, imos outra vez, queremos saber o que hai máis alá. Bravo loitador, o explorador, sempre dando un paso máis, sen abandonar xamais, e loitando polos demais. Gengis Khan. Nenos, quen pensades que foi o maior conquistador da historia? Alexandre, quen ia ser? Alexandre o Grande. É certo que ben podía ser el. Desde logo conquistou moitos territorios. Basta con mirar... pero non foi el. Pois os romanos, foron os romanos. Sería unha posibilidade. Pero con todas as súas conquistas, tampouco foron eles. Nenos, preparádevos para unha sorpresa. É moi doado, ten que ser Napoleón. Estás enganado, non foi Napoleón. Quen foi logo? Sí, quen puido ser? Está ben, vou vos dar unha pista. Quen é? É Gengis Khan. Iso é, moi ben. Ai, pero foi moi malo. Malo, sí, en fin, quizáis non. Foi un gran conquistador. Quería coñecer terras novas e tamén quería posuílas todas, pero sabía ser fiel cos seus amigos. Moi xeneroso e un bo soldado. Querémolo ver. En fin, como a súa historia é unha das máis extraordinarias, vou vola contar. Cruel, malvado. Quizáis sí, pero a época que lle tocou vivir non foi das máis fáciles e a súa infancia non foi moi feliz. Isto ocorreu hai máis de 8 séculos, pero xa veredes, xa veredes. Helen, collo eu a renda, ti vai atender o lume. Si, lle suxei. Que faz? Iso é veleno. Voume vingar. O pai de Xusei rouboulle os cabalos a meu tío. É cousa miña, ti non te metas. Bebe. Estou morrendo, Temuchín. Agora vas ter que ser un bo xefe para o noso pobo. Entende? O teu home foi un bo xefe, pero o teu fillo Temuxín aínda é novo. Quen se vai a xeonllar diante dun neno? Eu, Targutai, vou ser o novo xefe. Non, diso nada, Targutai. O fillo do xefe é o sucesor de seu pai. Temuxín logo a ser un home e vaslle ter que obedecer. Por min és libre de axeonllarte ante un neno, pero eu marcho cos meus homes.
marchaches cos outros? Son amigo teu, Temuxín. Quedo contigo, podoche ser útil, xa son moi forte. A nosa vida non vai ser doada. Quédannos algunhas cabras, ovellas, 8 cabalos e os bois que tiran do noso carro. Xa nos amañaremos. Yeshushei, voso pai, xefe do pobo Kiut, era descendente do gran mongol. Debedes permanecer fortes e unidos para que un día esta terra na que vivimos sexa do meu primoxénito Temuxín e poida engrandecer o noso reino. Así chegaredes a ver o fermoso que pode ser o mundo. Temuxín tería máis ou menos os vosos anos cando sucedeu todo isto. Ese neno estaba destinado a construir un dos maiores imperios que houbo. Mira, é aí arriba. Vamos cos arcos. A ver, amosa aquí. Estes serán vos cazadores. Ben, a ver como o fan. Mañá iredes cazar de verdade. Contamos con vosotros, aí nos falta carne. Para cazar cervos hai que saber que son moi veloces, como a un cabalo. Debedes ir moi lixeiros, deixa de todo iso. A auga tamén. Todo menos os arcos e os coitelos. Se cazamos un cervo, habemos ter carne. Mira, ali hai un. Montados nos seus cabalos áxiles, os mongois podían percorrer distancias grandes sen descanso. Pero que temos aquí? Parece que o noso xefiño xa medrou. É a nosa oportunidade de desfacernos del para sempre e apoderarnos do emblema real.
algún día a pagar por isto. Saqueadores! E pensar que os taies chutos foron os nosos aliados. Teu irmán Bargutai volve de cazar co cabalo que nos queda. Mira. E recuperar os nosos cabalos. Son Temuchín, fillo de Yesuxei, rei dos Quiutes. Viches pasar por aquí un grupo de taies chutos que levaban cabalos roubados. Sí, pasaron cando o sol estaba alto. Roubaron os cabalos. Eu chamome Borchú. Escoita, Temuxín, estás moi canso e o teu cabalo tamén. Os Arulat sempre fomos moi amigos teus. Deixa que o teu cabalo descanse, senón vai morrer. E ti fai o mesmo. Eu teño uns cabalos. Mañá ao amencer saio contigo. Se és amigo meu, vamos agora mesmo. Non hai tempo que perder. Temuxín repetiu a fazaña dun soldado romano que, moitos séculos antes, finxiu que fuxía para separar os seus inimigos e así podelos vencer. Demostraches que és leal e valente. Será o meu amigo e compañeiro, Borchú. Targutai, és un traidor e por iso debes morrer. Os demais perdóovos se vos unides a nós. Xa vedes, os mongóis somos un pobo débil porque non estamos unidos. As nosas tribus combaten constantemente. Pero se estivésemos unidos, seríamos un exército invencible e poderíamos conquistar calquera parte do mundo. E ver países que nunca contemplaron os ollos dun mongol. Pero dime, mestre, que podemos facer para unir un pobo tan belicoso como o mongol que non para de combater entre sí? Utilizar a forza, elixir o sitio de cada batalla e asegurarnos de ter sempre vantaxe. Manipular o inimigo con intelixencia, sempre a preferir ser un rei na súa terra que ser un vasalo importante doutro, e tes que manter a túa lealdade cos que che son fieis, pois é algo que sempre acaba por ser recoñecido. Ou pola astucia, se non queda outro remedio. Temuxín, filliño, xa fixeche los 16 anos, xa és un home. É hora de que cases. Recorda que Deixechen prometeu darche a súa filla como esposa. É un xefe poderoso a ser unha boa alianza. Ben, madre, saímos mañá.
Temuchin, fillo de Yesuxei, que foi o meu irmán adoptivo. Temuchin, fillo de Yesuxei, que foi... Dicías algo, Deixechen? Sí, dicía que... Pero, se non me faz caso... A túa filla Borte É moi guapa, verdade? Prometinlle a teu pai que a había casar contigo. A ver, que lle podes ofrecer? Ei lle dá o mundo. É dabondo. E a min, que me ofreces? Deixechen? Este abrigo, feito coa pel de 100 armiños, a miña posesión máis prezada despois da miña filla, é un regalo para ti. Levaron a Borte. Foi Megún, o xefe dos merquitas. Vano pagar moi caro. Os merquitas son moitos e nós somos 100. Pois iremos ver a Togrul. Dispón de moitos homes. Ademais, era amigo de meu pai. Seguro que nos presta os seus guerreiros. Non é cristián, esa é a súa maneira de saudar. Ai, eu pensei que nos quería cortar a cabeza. Que cheiro, é insoportable, que tufo. Oh, gran Temuxin, non pensaba que seguises vivo. Togrul, eras amigo de meu pai. Préstame os teus guerreiros. Megún raptou a Borte, a miña querida esposa. Megún e os seus merquitas son poderosos. Vanche facer falta moitos guerreiros. Que me ofreces? Isto. Ben, presto os guerreiros. Adiante! ¡Veña, vamos! ¡Acabemos con todos! ¡Oh! ¡Estamos atacando! ¡Hay que defenderse! ¡Vamos! ¡Veña! ¡Vida! ¡Hoy hay que fugir! Por fin chegaches. ¡Oh! ¡Ay! Vas morrer. Que facemos con estes? Necesito homes. Non hai que matalos que aínda poidan ser útiles. Unídevos a min e eivos dar pastos pro gando e vitoria sobre o inimigo. ¡Viva Temuxin! Togrul, Temuchin venceu os merquitas. O xefe Megún morreu e os seus homes uníronse ao vencedor. A nosa tribo tamén se une a él. Ese Temuxin está empezando a fartarme. A ver. Moi ben, fillo, moi ben. Mira. Ben. A ser un gran guerreiro. Temuxin, propóñoche unha alianza. É un honor para min, Togrul. Contra quen hai que combater? Os naimáns atacan as nosas caravanas e iso ten que acabar. Sí. Estou de acordo, pero o camiño vai ser longo e difícil. No medio do inverno, Temuxin e as súas tropas atravesaron aquelas montañas altas. Togrul viaxaba rodeado de luxos e diversión. Xa non falta moito para que entremos en batalla.
O Godei, fillo, ti vai con todos os teus arqueiros polo centro. Cando vexas que chega o inimigo, fuxides. Entendíchelo ben? Entendido, padre. Agora, dá de volta. Mirade, estánse retirando, deron a volta. Adiante. É o momento, veña o ataque! ¡O ataque! Se ti e os teus vos rendedes, perdoo pola vida. Nunca. Cortade todas as cabezas que pasen por riba da roda do carro. Habemos facer vos mongóis dos seus fillos. A vitoria foi total. Está ben, es un servidor leal. Eu non son servidor teu. Ese Temuxín abusa da confianza. Hai que acabar con él. ¡Oh! Vas morrer, traidor. Creo que Togrul perdeu a cabeza. Temujin uniunos nun único pobo. Levounos a moitas vitorias. Grazas a ti, temos prados pro noso gando e bosques cheos de caza. Proclamamos Teján, emperador do mundo. O noso único señor é Tangri, o ceo azul eterno. Gengis Khan xuntou un exército nunca visto sobre a face da terra. A frecha no queixo. Dirixida punta cara a Diana. Falar é moi doado. Disparade! Ui. Vaya golpe. Lanzade. Poñedo o pé na beira do chanzo, se non rompe. E ante todo, disciplina. Se un sentinela adormece, morrerá. Se un home bebe máis de 3 veces ao mes, morrerá. Se un xefe é incompetente, morrerá. 100.000 xinetes, ides mandar un exército grande. Por fin estamos preparados, o mundo é noso. Gustaríame recordarvos que na mesma época houve unha gran vitoria en terras francesas, pero logrouse só con 1000 soldados. O mundo estaba a piques de empezar a tremer e vaya se tremeu. En 1207 toda Mongolia, ademais de Siberia meridional, foron conquistadas. En 1209 o sur do Tíbet. De 1211 a 1215 tocoulle a China, a Pequín. En 1218 Kazajistán. En 1220, cando empeza a guerra, Gengis Khan dispón dun exército de 200.000 homes e o inimigo era aínda moito máis numeroso. En 1222 o Cáucaso, o Mar Negro e máis. Temujin, aquel neno nómade pobre, converterase en Gengis Khan, o amo do mundo. O seu imperio estenderíase desde a China ata o Mar Caspio. Nunca un home dominou tantos territorios nin tivo tanto poder. E un día... Meus fillos, meus amigos fiéis, confío polo meu imperio, que a xustiza e a paz reinen para sempre. A ti, Kublai. Un sabio presaxouche un gran futuro. Oxalá que sexa certo. E ese neno chegou a ser o poderoso Kublai Khan, de quen máis tarde Marco Polo contaría os fastos e grandezas. Imos explorar, imos outra vez que
saber o que hai máis alá. Bravo loitador, o explorador, sempre dando